Ti debes de ser Milucho. Eu son Carlos Grandío, amigo do teu tío Senén. Ponme un café. Non hai nada que explicar. Esta muller é máis mala aínda do que me contara Senén. Que era o que lle dicir a miña tía en canto avise? Nada. Eu non teño nada que dicirlle a esta muller. Está tola. Esta muller está tola. Non estou tola, non. Recoñecinte de contado ti. Tamén saes nas fotos. Pero de que fotos fala esta tola? Parece mentira que pense que eses babosos somos eu e Senén. Nós somos uns cabaleiros. Mira, non me toque la pavana ainda por riba, eh? E mira aquí, refregándose con outra pendanga. Pero estea tranquila, muller. Xa lle dixen que ese non é o seu Senén, nin eu tampouco. Non fixas. Estas fotos fixoas un detective privado que eu mesma contratei. E sei que é Senén. Por certo, Senén non recibiu unhas fotos que eu lle mandei? Non. Polo menos que eu saiba, non. Que raro. O teu tío lle gustar saber quen foi o responsable de que dona Elvira vise esas fotos, non? Home, o responsable non sei. Xa lle dixo ela. Fixoas un detective da Coruña. E trouxoas el en persoa? Non. Traer trouxoas Elías, o taxista. O que estaba antes aquí. Non o vin, estaba pechado no váter. Pero gustaríame facerlle unha visita. Vostede debe ser o famoso Elías, non si? Eu son Carlos Grandío, amigo de Senén. Ah, don Carlos, por fin o liberaron do retretio. Tiña ganas de saudalo, Eu si tiña gana de coñecelo. Agradezolle moito, cariño, pero vaime matar con tanto amor. Desculpe, home, que case non podo conter a emoción. Vai, amor, don Carlos, home. Ai, o taxista, Elías, un grande amigo. Senén sabe que vostede faría calquera cousa por el, verdade? A ter buscar unhas fotos súas a Coruña, non si? Pero vaya, pouco, home. Entón non sabía nada das fotos, Non abriu o encargo por curiosidade. Tranquilo, home, que non vin acusalo de nada. Vin para pedirlle un pequeno favor. É que non trouxe un coche, gustaríame pedirlle o seu taxi un momento. Sí? O meu taxi? Será un momentiño de nada. É que coñecín unha rapaza e quero lle dar unha volta. Sabe, non? Sendo para iso, aquí ten. Senén fai moi ben en terlle tanto aprecio. Moitas gracias. Vexo que se fía del. E iso honra, Carmiña, honra. O que non entendo como lle puido facer iso, Elías. Facer que? De que está falando? Non sei se yo debería contar. É que igual mo toma mal e eu non a quero ofender por nada do mundo. Pero fal dunha vez que fixo se la Cazán. Mire, conto yo polo aprecio que lle ten Senén, Verá, hoxe quedou en ir buscarme a estación de tren. Entón, cando cheguei, vin o taxi e achegueime. E vino. Estaba cunha muller. Que muller? Non sei, non lle son daqui, non coñezo a ninguén. Era morena, estaba toda espeluxada. Se parecían dous animais en celo. Pero vostede está seguro de que era o meu Elías? Sí. Ele non me dixo nada de que fora a buscalo á estación. Eu tampouco yo contaría, muller. Un home nunca recoñece esas cousas. Pero se non me cree, mire no taxi, que igual atopa algunha proba. No taxis? No taxi. Cando o taxista se veña queixar de que a súa moza mallou nel, dille que quen puxo a trenza no taxi fun eu. Que trenza? A que levaba a tua tía no bolso. Así que foi vostede que na colleu? Sí, fun eu, sí. Pero foi por unha boa causa. Darlle é un merecido taxista para que aprenda a non traizoar a un amigo. Pois que eu saiba, vostede non é amigo de Elías. E tampouco traizou. Non, pero a teu tío sí. E tua tía case me mata pola súa culpa. Se el non lle des esas fotos, as cousas irían de outro xeito. Esta vez sí que a fixo boa. Oe, falando da tua tía, non vayas pensar que lle teño medo. O que pasa que a outra vez pilloume desprevido, pero a próxima plantolle cara. Milucho, onde puxache los paquetes de sal?